Unha actividade organizada pola Unidade de Formación e o Servizo de Atención ao Paciente e Humanización en colaboración coa ONCE permitía ao alumnado de terceiro curso da Escola Universitaria de Enfermería poñerse por un momento no lugar das persoas con discapacidade visual para comprender mellor así as súas necesidades e tamén aprender a axudalas no seu contacto cos servizos sanitarios. E a idea un pouco que de ti a ti eles lle conten de primeira mão e nos ensinen como lles gusta ser tratados cando asisten a unha consulta, están ingresados, teñen que acompañar a un familiar e así nós podemos mellorar a nosa atención cara a eles, podemos ser unhos mellores profesionais e podemos aportar calidade ao noso sistema público sanitario que é a nosa finalidade. O certo é que este tipo de propostas sempre teñen unha excelente acollida. A verdade é que, claro, son moi prácticas, moi didácticas. Temos a ventaxa inmensa de que as asociacións colaboran con nós a full, como se di agora, porque sempre están dispostas, teñen moitísimos recursos para que ter experiencias inmersivas, como a desta vez, non? De como é pois, ser invidente e que te teñan que guiar, como é guiar a un invidente, que dificultades atopan no seu día a día. Xa no seu momento tamén foi coa Asociación de Xordos, tamén foi con a Oedenper por problemas da esclerosis múltiple, o Parkinson, etc. Non? Entonces, claro, é meterse na pel do paciente, experimentar o que ele experimenta e crear unha sensibilidade que nós pensamos que temos unha opción fabulosa ao contar con estes alumnos, con estes estudantes, xa desde o primeiro momento en que entran en contacto coa institución. O curso eminentemente práctico ten por obxectivo proporcionar ás enfermeiras en formación as ferramentas e coñecementos precisos para mellorar a comunicación, a accesibilidade e o trato con pacientes con cegueira total ou baixa visión.